120 anos non se cumpren todos os días e a Comisión de Festas de San Roque do Monte tiñao ben claro. Un grupo de amigas rescataron a celebración que a piques estivo de perderse tras a renuncia dos anteriores organizadores. Grazas a elas, a carreira de burras volveu ser onte unha realidade. Pois a carreira son 3 voltas que se dan desde a capilla, un circuito de aproximadamente 500 metros, e o que chegue antes a meta é o gañador. 21 xinetes competiron para facerse coa vitoria. Na categoría de homes, o primeiro clasificado e, polo tanto, gañador de 100 euros e un saco de penso foi Aníbal Linares Valnori, máis coñecido como El Patillas. Rocky demostrou a súa profesionalidade e, a pesar desta presión, deu a vitoria en San Roque do Monte a este veciño da Armenteira. No, ya quedé campeón de España 2 años, campeón de Europa y bueno, ahora lo tengo como hobby, pero me dediqué profesionalmente a ello. Como un caballo, buena alimentación, buenos cuidados, luego todos los días se le doma como un caballo y poquito a poco, pues, el entrenamiento de una persona e demás, todo. En mulleres triunfou Sara García con torda, mentres que entre os máis cativos o gañador foi Carlos Vilas con Macario. Ben, bastante ben, levo correndo, bueno, empezo a correr ahora en burros e bastante ben. Bueno, hai que ir así para que corra máis, se vas máis apretado, corre menos. A carreira de burras é o principal atractivo das festas, pero non o único. Ao rematar comezaron os xogos populares, como o tiro da corda ou a subida ao pau. Pola noite actuaron as orquestras Palladium e Claxon. Hoxe serán Ritmo Joven e o Combo Dominicano as responsables de poñer banda sonora á despedida de San Roque do Monte ata o ano que ven.